que ti Sofía es protagonista. Es protagonista por delegación do señor alcalde, qué gran intuición. Qué gran intuición, qué nena tan lista. Antes de nacer xa era feminista. Xa era feminista, vostedes verán. Sei que temos nexos con Cuba e Irán. Con Cuba e Irán, con Turca e Corea. Ve conspiracións, Sofi non se entera. Sofi non se entera da mesa metade. Ainda moito menos do plan de equidade. O plan de equidade xa imos co terceiro. Ainda non se sabe que foi do primeiro. Que foi do primeiro, vaya unha movida. É todo un misterio a casa de acollida. Casa de acollida é seu dron marrón. Jesús non pon cartos, nin quere a xestión. Non quere a xestión, non lle importa nada. Mulleres e fillas, deixase morada. Deixase morada, que mala intención. Din que non hai cartos, chupa na región. Chupa na región e os seus cronistas vomitan artigos de opinións machistas. Opinións machistas nos aí medramos. Isto 8 de marzo, vistes que o petamos! Vistes que o petamos, mulleres en loita. Siga así Sofía, a tua axuda é moita. A tua axuda é moita, xuntas as mulleres. Cambiamos o mundo e tecemos redes. Tecemos redes da nosa arañeira. Viva o feminismo,